aquel día quería falar eu, e máis da vosa coalición. Debéstelo facer moi ben, para estar os dous na oposición. Eu deixei a alcaldía, porque estaba farto de gobernar. Plantei unha finca de albariño, e teño que ir coidar. Eu tamén deixei o goberno, que boa falta me facía. Bastante traballo teño, con pienso e destilerías. Tamén eu teño moito traballo, co bufé e ca droguería, pero dache moitos máis cartos meterse na alcaldía. Agora xa non hai tantos cartos, non queda donde chupar, que non che queda pena rivalino de non poder gobernar. Xa sei que non hai que chupar, xa chupou a xente fina, a ver con que collor Marola, Carlos Carrillo, Argentina. Algún iba a Argentina en viaxes oficiales. Non sei se iría guardar os seus cartos aos paraísos fiscales. Ti gastalos no patio, que xuntas un montón de xente. Vas comer un por poucos amigos, e invitades ao presidente. Son amigos de conveniencia, ti pa iso te moita vista. Decías que eras meu amigo, e por me pintando na revista. Puxote pingando na revista, pero foi despois das eleccións, por non te xuntar con el, ahora rochos collón. A min apoyoume o bloque, xo decían os titulares. Faltou o apoio de Rivelino, sei que o apretaban os populares. Eu xa estuve pensando de montar unha coalición, Terra Galega máis o bloque, e pedirlle axuda a vos. Esa coalición non vai funcionar, pois non sei o que lle pasa, pero a Terra Galega é máis o bloque, non lle votaron nin os da casa. Eu non goberno máis con ese, non quero máis coalición, que pa gobernar en Vedra ainda teño un par de collóns. E é moi valente, e Carrillo sei que traballa de balde, pero aquí nas próximas eleccións, aquí tedes o futuro alcalde. O bloque non creo que faga nada, e a vos vai vos ir moi mal. Mirar de xuntarvos os dous, a ver se así sacades un concejal. Despidamos